Cando os británicos votaron sí ao Brexit en 2016, prometéronlles máis soberanía e maior control das súas fronteiras e da súa economía. 5 anos despois da súa entrada en vigor, o desencanto apodérase do 55% dos cidadáns, que creen que saír da Unión Europea foi un erro. As ventaxas que lle prometeron os gobernantes da época non se cumpriron. É dicir, o Reino Unido perdeu unha gran oportunidade porque estar dentro dun conxunto de estados que era a Unión Europea facíalo moito máis forte, eran políticas ofensivas e defensivas á vez, e ora quedaron illados dentro dun contexto onde non lle sacaron as ventaxas nin se cumpriron as promesas dos políticos. O certo é que nin os máis fervientes partidarios do Brexit nun primeiro momento son quen de poñer sobre a mesa unha soa ventaxa que se derivara daquela decisión, porque é difícil encontrar unha vertiente donde se noten efectos positivos para a economía británica. A día de hoxe, a británica é a única economía do G7 que segue en niveis prepandemia. O Brexit reduciu o Produto Interior Bruto do Reino Unido un 4%, e o comercio entre Londres e Bruxelas caeu un 15%. O impacto na Unión Europea non é comparable. A Unión Europea ao principio daba a sensación de que marchaba un contribuidor neto, que marchaba un gran mercado, que marchaba unha potencia con unha política internacional importante, pero, bueno, a Unión Europea non notou absolutamente nada. E eles perderon formar parte de un club, chamémoslo así, a Unión Europea, importante, desos dos 4 grandes, digamos, potencias no mundo, Estados Unidos, China, Rusia e a Unión Europea. En termos comerciais, o Reino Unido segue sendo un socio preferente de España. O impacto do Brexit non foi significativo. En Galicia variou dependendo do sector. As exportacións ao Reino Unido perderon peso dentro do que son as exportacións totais de Galicia. Hoxe en día esas exportacións non chegan a un 5% do total, cando antes do Brexit estaban en torno a un 7%. Por exemplo, o sector textil, as súas exportacións ao Reino Unido, pois rexistraron un descenso acusado, mentras que, pola contra, as exportacións do sector do automóbil seguen a amosar un importante dinamismo e hoxe en día os niveles de exportación son bastante máis elevados que antes do Brexit. A limitación do movemento de persoas da Unión Europea co Reino Unido tivo tamén consecuencias. O país deixou de recibir estudantes e traballadores estranxeiros, unha perda de capital humano que empeza a pasar factura. Aí sufren tanto os servizos públicos como as empresas privadas. Fixémonos que agora os servizos públicos en el Reino Unido non están no seu mellor momento, tampouco as infraestructuras públicas que están concesionadas, pero tamén as empresas. Fixémonos que agora non hai grandes empresas británicas que estén nos primeiros lugares do ranking. Ahora empeza a haber outro tipo de empresas americanas, fundamentalmente, e chinas. Ou de outros países onde está localizado o capital. Estou convencido que os primeiros pasos para un achegamento se van a dar nesos ámbitos, no ámbito da inmigración e no ámbito tamén das condicións que se establecen para que estudantes de países da Unión Europea poidan formarse no Reino Unido. O primeiro ministro británico, laborista Keir Starmer, deu xa os primeiros pasos para restablecer relacións coa Unión Europea que non implican reverter o Brexit. Se as dificultades económicas persisten, non se descarta que un novo referendo sobre a relación con Europa entre de novo na axenda pública.